Pontevedra vetará eventos culturais e deportivos nos que participen entidades que representen o Estado de Israel ou sexan financiados por el. É o acordo que saiu hoxe adiante no Pleno Municipal. A moción presentada polo PSOE incluiu varias emendas do BNG e contou cos votos a favor das dúas formacións. Que tal? Moi boa noite. O PP non apoiou o texto e pediu á Fiscalía Provincial que actúe de oficio. Cree que coa moción aprobada hoxe se está a promover un delito de odio. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. O Instituto Campo de San Alberto de Noia denuncia que un dos seus alumnos segue sen coidador a tempo completo. Piden á Xunta que cumpra o seu compromiso para que Guille poida asistir á clase. Un novo cruceiro fixo hoxe parada en Vilagarcía. A escala do Scenic Eclipse, con 400 persoas a bordo, forma parte da aposta da Autoridade Portuaria polo turismo de calidade. O Videa Fest celebrarase esta fin de semana en Vilaxoán. A nova edición da cita ten ao pintor coruñés Juan Moreno Badía como protagonista. Coñecer Pontevedra a través da mirada da rapazada, nova proposta do Concello. Trátase da iniciativa Pontevedra Debuxada. 3 ilustradoras traballarán cos rapaces para interpretar o rueiro da cidade. Miles de persoas participaron na procesión do Nazareno da Pobra. A comitiva estivo encabezada por 5 féretros portados polos ofrecidos que pedían o favor do santo. Estamos nas novas do día, comezamos. O xenocidio en Gaza marcou esta mañá o Pleno Municipal de Pontevedra. Os votos de PSOE e BNG sacaron adiante unha moción pola cal, ademais de condenar os actos de Israel contra o pobo palestino, a cidade vetará eventos culturais e deportivos nos que participen entidades que representen o Estado israelí ou sexan financiados por el. O PP, pola súa banda, votou en contra desta proposta. Vergoñento, simplemente o que acaba de facer na súa intervención, absolutamente vergoñento. Dame asco poder escoitar o que escoitei hoxe aquí, amenazándonos simplemente por presentar unha iniciativa e por votar cousas diferentes ás que vostede pensa. Cando un ve nazismo en iso, en poder discrepar, en poder votar e en poder falar democráticamente nunha institución plenamente democrática como esta, o Pleno do Concello de Pontevedra, e é incapaz de pronunciar a palabra xenocidio, é incapaz de pronunciar a palabra limpeza étnica, é incapaz de pronunciar que se están violando e se están cometendo delitos de lesa humanidade en Gaza, ten un problema. Teno democrático, teno ideolóxico e teno para representar aos veciños e veciñas de Pontevedra nesta corporación democrática. Que somos perfectamente conscientes de que este Concello non vai a parar a barbarie, non somos capaces, non temos capacidade nin competencias para poder parar un xenocidio e menos o xenocidio do Estado tan poderoso como é o Estado de Israel. Pero si está nas nosas mans facer o que poidamos. E nas nosas mans está non permitir que neste Concello se normalice o crimen do Estado palestino, se lle dea publicidade, se lle dea normalidade, que a mí me parece gravísimo, darlle normalidade, que poidan publicitarse, blanquear o que están facendo e ninguén diga nada, porque poñerse de perfil significa apoyar un Estado criminal e xenocida. Ustedes pretenden prohibir que alguien pueda participar en eventos deportivos o culturales por su lugar de nacimiento. Esto es simplemente racista. Y yo me niego a votar una moción racista. Hace 83 años los nazis prohibieron en Ámsterdam que los judíos fuesen en bicicleta y aquí se quiere prohibir que las libertades para ir libremente y se les está amenazando. Es un día triste para Pontevedra y en vez de demostrar solidaridad, estamos demostrando odio y lo lamento profundamente. Señor Domínguez, estamos votando o mismo que se fixo con Rusia e Bielorrusia. No, señor Lorenz. Exactamente o mismo. Está usted coartando las libertades. Pode seguir contando o que queira, porque se está usted repetindo. Está usted coartando las libertades de los atletas israelíes para venir aquí con su bandera.
A moción fai referencia tamén ás entidades que contribúan a branquear o xenocidio. O texto inicial era do Partido Socialista, que aceptou a incorporación de emendas previas do BNG. Así as cousas, os populares rexeitaron a proposta do PSOE para intentar conseguir o apoio do PP á moción. Puentes ofreceuse a retirar o punto do texto no que se facía referencia a non permitir a participación de equipos baixo a bandeira de Israel en Pontevedra, pero Domínguez insistiu en negar o seu apoio. Pola súa banda, tanto os socialistas como os nacionalistas matizaron que non se proíbe a participación de deportistas israelís nos eventos, recordando que existe a posibilidade de que participen baixo bandeiras neutrais. Na súa intervención, o líder popular trasladou a súa solidariedade co pobo palestino e coas vítimas dos atentados en Israel, pero desbotou falar de xenocidio en Gaza. Explicou que descoñece se existe un incumprimento das normas xurídicas que determinan se está a producir un xenocidio. O pleno foi tenso e desenvolveuse entre numerosos símbolos de apoio ao pobo gazatí. O propio alcalde Miguel Anxo Fernández Lores levou posto o pano palestino, que tamén estivo presente na bancada dos edis socialistas. Tamén entre o público presente había pancartas condenando o xenocidio. O remate do debate sobre esta moción, Rafa Domínguez convocou a prensa ás portas da Casa Consistorial. En declaracións aos medios, o líder do PP pontevedrés insistiu na súa postura e pediu públicamente á Fiscalía Provincial que actúe de oficio e abra unha investigación sobre a moción debatida en pleno. Cree que se está a promover un delito de odio. Lo hacen con el fin, primero, de menoscabar la dignidad de los nacidos en Israel. Segundo, de atemorizarlos, de generar miedo. Y finalmente, lo que quieren es que los israelíes no puedan tener sus libertades. Por todo esto, por ser ilegal, por haber sido reflexiva, porque la han vertido al público con la máxima difusión y porque quieren generar el miedo a una minoría por el único hecho de haber nacido en un país, creemos que esta moción induce al odio contra una minoría, en este caso los nacidos en Israel. Por eso pido a la Unidad Especializada de Delitos de Odio, que depende de la Fiscalía Provincial, que investigue de oficio si ahora mismo lo que ha aprobado el Pleno de Pontevedra en el punto 7 se trata de un delito de odio. A pesares do compromiso adquirido pola Xunta, o Instituto Campo de San Alberto segue sen contar con coidador para Guille. Este alumno con discapacidade superior ao 80% tan só conta con este recurso 2 horas ao día, posto que está compartido co Colexio Alexandre Rodríguez Cadarso. Tras permanecer máis un ano recuperándose dun grave accidente de tráfico, Guille volvía este ano ao instituto. Facíao no IES Campo de San Alberto con todas as garantías de contar cun coidador a tempo completo, xa concedido dende o mes de maio. Non foi así o primeiro día de clase, tanto o centro como a familia topáronse con que debería compartir este recurso co Colexio da Barquiña. En principio, tratábase dunha medida temporal, polo que estaba previsto que hoxe se incorporase o seu cuidador definitivo, algo que tampouco sucedeu. Como medida provisional, dixéronnos que iba a vir unhas horas a cuidadora da Barquiña durante 2 semanas. Pasadas as 2 semanas, chamouselle tamén a Consellería e comunicámoslle que Guillermo necesitaba un cuidador masculino. Ten 15 anos, pola súa situación é totalmente visible que o que necesita é un cuidador que sea un home. A día de hoxe, luns, presentouse aquí o pai esperando que chegase cuidador e seguimos sin ter o dito cuidador. O pai está faltando ao seu traballo porque ten que enseñarnos como manexar e como cuidar a Guillermo. Xa van, como dijimos, xa van 15 días, estamos a espera. O equipo directivo xa se puxo en contacto con Inspección Educativa para reclamar a incorporación inmediata dun coidador que permita a Guille asistir con normalidade a clase e avanzar na súa integración cos compañeiros. Ata o de agora era seu pai o que se encargaba de acompañar a Guille durante case toda a xornada lectiva, posto que só conta coa coidadora da Barquiña durante 2 horas. Hoxe, día 22, seguimos sin coidador. A rapaza agora ten que marchar a facer os outros coidados aos rapaces que ten na Barquiña, que tamén están na mesma situación que nós, e o que non podemos é ter un coidador a
tempo parcial, 2 horas que ela hora marcha, eu teño que marchar con o meu fillo para casa. Non teño cuidador, non teño unha persona, inda que teña profesores, temos aquí a profesora de apoio, temos os profesores todos, pero faltanos un cuidador. O cuidador é moi esencial para estes rapaces. E o que non podemos é desvestir un santo para vestir outro. Si en xuño nos prometeron que Guillermo iba a se escolarizar e o día 8 de setembro iba a ter un cuidador a tempo completo, seguimos a día 22 e sabedes. Hoxe temos que marchar para casa e quedaremos na casa hasta que nos manden un cuidador. E así será ata que a Consellería de Educación dote o centro dun recurso que por lei lle pertence, garantindo así a plena inclusión de Guille. Tamén dende o BNG de Noia se fixeron eco desta situación. Ademais de denunciar os recortes no Parlamento, levarán a pleno a aprobación dunha declaración institucional para reclamar á Xunta a dotación de persoal suficiente nos centros afectados. Ademais de compartir cuidador co IES Campo de San Alberto, o Colexio da Barquiña afronta este curso outros recortes en materia de persoal docente. O problema máis grave é a falta dun titor para o desobre de terceiro, a pesar de superar a ratio, posto que 3 alumnos desta unidade precisan de apoio específico. O BNG fixose eco das demandas da comunidade educativa e denunciará os recortes a través do seu grupo parlamentario. No Colexio da Barquiña, o que está pasando este ano, este curso, é que, por exemplo, nunha aula de terceiro de primaria, que o ano pasado era de segundo de primaria, lle permitiron un desdobre, porque eran 24 alumnos, máis 3 con necesidades especiais, este ano aumenta un alumno e a mesma aula non lle permiten desdobrala. Co cal, están vulnerando os dereitos dos nenos con necesidades educativas especiais, pero tamén de todo o resto que teñen que mantelos en unha clase onde efectivamente non hai os recursos necesarios para atendelos. En segundo lugar, e por iso falamos do retroceso que está dando a Consellería de Educación, en segundo lugar, atopámonos co tema do coidador ou coidadora que neste colexio tiñan 2 o curso pasado e agora vense na obriga, ademais comunicado no último momento, vense na obriga de compartir un coidador co IES Campo de San Alberto. A nivel municipal, a agrupación local levará a pleno este xoves unha declaración institucional en apoio aos centros e AMPAs afectados, instando a Xunta a proporcionar os medios necesarios para garantir unha educación pública de calidade. Tanto o novo goberno municipal como o BNG acordaron levar unha declaración institucional no propio Concello para denunciar toda esta situación e o que queremos facer desde aquí é un chamamento ao PP para que deixe o PP de Noia, para que deixe de poñer os seus intereses partidistas por riba dos intereses das familias de Noia. O PP, hoxe, en comisión, decidiu absterse nesta declaración institucional. Tamén en Ribeira, a AMPA do grupo retomou as movilizacións cunha cacerolada ás portas do centro. Con esta e outras medidas de presión postas en marcha, como a campaña de recollida de sinaturas, seguen a reclamar a incorporación dun mestre titor para unha das clases de terceiro. Se a Consellería non dá marcha atrás na súa resolución, serán 9 os mestres que teñan que impartir as materias por horas a esta aula de 23 alumnos, que carece de profesor de referencia. Unha delegación da AMPA acudirá mañá ao Parlamento para asistir á comparecencia do Conselleiro de Educación, na que pretenden facerlle chegar as súas reivindicacións. Un veciño de Sanxenxo detido pola Garda Civil como presunto autor de varios roubos. A investigación apunta que o home de 39 anos e con multitude de antecedentes policiais forzou os accesos de varios establecementos de hostalería e lavandarías de autolavado para levar os cartos das caixas rexistradoras e outros efectos do interior dos locais. Tamén causou importantes danos. Cabe destacar que a Garda Civil tamén o relaciona con feitos similares nunha gasolineira e establecemento con máquinas de vending en Meaño e outros locais de Sanxenxo. As dilixencias xa se puxeron a disposición do xulgado de Garda de Cambados. O detido deberá prestar declaración cando sexa citado.
Un novo cruceiro de luxo fixo hoxe parada en Vila García. O Porto recibiu esta mediodía o Scenic Eclipse de 160 metros de eslora e considerado un dos barcos máis luxosos do mundo. Con bandeira das Bahamas e procedente das Illas Británicas, a embarcación fixo escala na Dársena Vila García no seu camiño cara ao porto portugués de Leixoes. Unha parada que os seus 400 ocupantes aproveitaron para coñecer Vila García, a comarca e diferentes zonas das Rías Baixas. Dende a autoridade portuaria explican que a chegada do Scenic Eclipse está marcada na súa aposta polo turismo de calidade, atraendo novos cruceiros de tamaño mediano a Dársena Vila García. Destas persoas que veñen hoxe a visitarnos, pois acaban de salir unha parte deles en autobús, outras que se quedan en Vila García van no tren turístico, pero fundamentalmente van a visitar Vila García, van a visitar tamén todo o resto da comarca e todo o que son as Rías Baixas, non? Vamos a seguir nesta línea, como digo, nesta política de atraer máis cruceiros á zona de Vila García. Por iso vamos a preparar a zona do Ramal, na zona na que vamos a facer unha inversión nos próximos anos importante para desplazalos ali e que aquí pues, quede toda a zona logística para traballar en carga e descarga de produtos que entran polo porto de Vila García, non? Tempo para publicidade, voltamos de contado. Vilaxoán, no concello de Vila García, acolle este domingo a celebración do Videa Fest. Nesta 19ª edición, a cita terá como protagonista o pintor coruñés Juan Moreno Badía. Bueno, entón, o que vamos a facer alrededor da obra de Juan Moreno, pois o que se trata é coñecer ben a obra, comprar a obra, poñela un pouco en valor e construir por unha programación pois de mañán a tardiña, cunha súa música, vai haber de bossa nova, jazz, blues, un pouco a música que lle gusta a ele, que entón se inspira para facer a súa obra, e logo vamos, bueno, pois a aproveitar o patrimonio local, porque non todo vai ser Rodeiro ou Vila García, non? Tenemos que escapar tamén un pouco e vir a Sobrán, que é onde naceu o mundo. O importante que é para nós a descentralización, eventos que non só se celebran nas grandes cidades, tamén en formosos povos, vilas, como Vilaxoán. Aquí non quero entrar en sentimentos de antes de 1913. A parte tamén do que supón para nós desestacionalizar. É dicir, hoxe entra o outono, tempada a punto de entrar en tempada baixa, e que se realicen estes eventos pois é tremendamente importante. Ter a sorte de combinar arte contemporánea, ademais a verdade é que a beleza dos cuadros é impresionante, están moi ben recollido o espírito de Vilaxoán, pois xuntar isto con gastronomía, con música, pois dende logo é unha idea brillante. Dende a organización explican que a obra de Juan Moreno Badía ten moita conexión con Vila García e aínda máis con Vilaxoán, lugar que retratou en innumerables ocasións durante as súas estadías na Vila Mariñeira, onde acudía a veranear. O evento mestura arte e música con gastronomía e incluso visitas guiadas a espazos de interese. O Pazo de Sobrán acollera boa parte das actividades, entre elas a exposición sobre o autor, que se instalará na entrada do Pazo. O acto de apertura será ás 12 do mediodía cun percorrido guiado pola mostra. A continuación haberá unha benvida con viños da zona e de seguido empezarán os concertos. As bandas invitadas son Duarte Quartet, as do Xeito, a banda do Poeta, Isiva Monde Band e os disjockeys Chulimot, Pinche e Krevinsky. A actividade remata ás 7 da tarde, polo que ao mediodía haberá unha degustación gastronómica da man de Mar de Vilaxoán. Ademais, haberá visitas guiadas ás 4:30 e ás 5:15. A primeira será as pías de Salazón do Preguntoiro da man de Miguel Ángel Pérez. A segunda, os xardíns de Veiga do Mar. O aforo está limitado a 200 persoas e as entradas xa están á venda a través da web videafest.com a un prezo de 18 euros.
Coñecer Pontevedra a través da mirada da súa rapazada é a proposta de Pontevedra debuxada, a nova iniciativa impulsada dende o Concello en colaboración con Taller Abierto. No seu marco organizaránse 3 obradoiros de ilustración dirixidos a nenos e nenas de entre 6 e 12 anos. Estarán encabezados por 3 ilustradoras, Aida Alonso, Natalia Umpierrez e Paula Chesair. E o obxectivo é a creación duns planos artísticos da cidade, mesturando cor, creatividade e imaginación infantil. As actividades serán os sábados 27 de setembro e 4 e 11 de outubro na Praza de Abastos, no Pazo da Cultura e no edificio Castelao, respectivamente. As prazas esgotáronse rapidamente, así que a organización abriu unha listaxe de agarda. A idea é que os planos que se elaboren se entregarán a turistas e tamén pasarán a formar parte dos agasallos institucionais do Concello. E dos máis pequenos queda un pouco lonxe, non? Hai nenos e nenas que xa espertaron, xa naceron nunha cidade como Pontevedra, nunha cidade alternativa. E nos parecía de xustiza devolverlle, non, ou facerlles pensar sobre a cidade na que vivimos, amosarlle as diferencias con outras cidades e tamén coñecer a súa opinión, a súa visión, a súa perspectiva sobre a nosa cidade, non? Que este é un proxecto cultural que ten unha vertiente artística e unha vertiente educativa e que está vinculada tamén ao turismo, porque ao final vanse obter 3 planos da nosa cidade. Non van ser quizáis tan exhaustivos, non, como os que xa hai, eso tamén é un punto diferente, pero sí vai ser un plano a través do que vamos a poder ver a mirada de 3 artistas. Ten a vertiente educativa porque se involucra a nenos e nenas na observación, na apreciación do noso contexto, do noso patrimonio. A Pobra viviu este domingo o día grande das festas do Nazareno coa tradicional procesión das Mortallas. Un ano máis a cita foi multitudinaria, congregando a máis de 16.000 persoas atraídas pola singularidade desta tradición relixiosa. Devoción e tradición volveron mesturarse na procesión do Nazareno da Pobra que atraeu este domingo a miles de visitantes. A maioría deles movidos pola fe que profesan ao santo, pero tamén moitos atraídos pola singularidade desta procesión, encabezada polos féretros dos ofrecidos. Nesta ocasión foron 5 as caixas que procesionaron con Nazareno para agradecerlle a súa intercesión, case sempre en temas de saúde. Que eu levo moitos anos, viví moitos anos co meu filliño, co hábito ca camisiña e despois co hábito, porque tuvo 8 operacións e un trasplante do oído. Pediron por min cando era pequeno, pero bueno. Veño todos os anos descalza, cabela, tiña traxe, o que pasa que o traxe ofrecino para unha enfermedade que tuvo meu pai grave e cando se curou quitino, porque é unha promesa durante certo tempo. Se és da Pobla que estás obrigada a ser devota do Nazareno, o santo que temos é o máis importante. Tamén está dos Pincheiros, pero o Nazareno reúne moita xente, trae moita xente de fora. Ademais da longuísima comitiva de fieis, a procesión estaba integrada tamén pola banda de música da Escola Naval de Marín, que imprimiu aínda máis solemnidade ao acto. Participou tamén a banda da Pobra, así como varios grupos de gaitas. Un dos momentos máis emotivos foi a parada do santo na Covecha, na que os devotos aproveitaron para chegarse e pasar obxetos polo seu manto. Uns 500 corredores daránse cita este sábado na carreira popular Santa Uxía en Ribeira. A proba disputarase este sábado na zona do Malecón e dará cabida a 15 categorías distintas. O Malecón de Ribeira será escenario este sábado da carreira popular Santa Uxía, que forma parte do circuito provincial da Deputación da Coruña e do circuito de carreiras Barbanza-Arousa. Uns 500 corredores daránse cita nesta proba, que engloba un total de 15 categorías. A proba forma parte do circuito provincial da Deputación da Coruña e tamén dos circuitos de carreiras de Barbanza e Arousa. Contamos con 15 categorías, donde poden participar os máis pequenos e máis pequenas na categoría sub-6 e tamén despois temos a categoría xa de maioridade, que a partir de maiores de 60 anos. Tamén me gustaría destacar de maneira especial a categoría de zapatilla inclusiva, onde participan persoas
con diversidade, e que, bueno, pois simboliza un valor fundamental, non? O compromiso ca inclusión e ca igualdade de oportunidades no deporte. O circuito absoluto contará cun percorrido de 10 km con saída dende a Praza de Abastos. Para o 10K, como ben decía Xavi, pois temos un circuito 10 km que facemos con saída no mercado municipal a modo de completar un circuito de 2 voltas de 5 km, vale? Un extremo sería aquí a oficina de turismo do Malecón e outro extremo pois sería a Escola Náutica Pesqueira daqui de Ribeira. Sería como os extremos do pobo, pois bueno, pois serían 2 voltas 5 km. Iso con respecto á categoría de 10K. Despois a zapatilla inclusiva fai só unha volta, fai 5K, 5 km. E despois as categorías menores, pois montamos un circuito aquí na zona do Malecón que vai a estar totalmente pechado ao tráfico, desde 500 metros, bueno, perdón, os máis pequeniños de todo, que serían os sub 6, pois farían unha reta de entre 150 e 200 metros, as categorías ata sub 8, creo que era, sí, sub 8 500 metros, sub 10 700 metros, sub 12 1400 metros, e sub 14 sub 16 2100. Os interesados en participar poden inscribirse ata este mércores nas webs de msports ou carreirasgalegas.com. O prezo é de 6 euros dende sub 18 ata máster e de balde para as categorías base. Cataluña fíxose coa vitoria na regata da muller que esta fin de semana se celebrou en Vilagarcía. O equipo conseguiu o ouro despois de adiantarse pola mínima a Baleares do Real Club Náutico de Palma. Tan só un punto separou o primeiro e o segundo posto do podio. O bronce foi para Canarias, en canto os dous conxuntos de Galicia que competían na casa asinaron un cuarto e quinto lugar pro Real Club Náutico de Vigo e o Club Náutico Deportivo de Ribeira, respectivamente. A proba prolongouse durante 3 xornadas e estivo marcada polo alto nivel e competitividade, cunha clasificación moi igualada. A vindeira cita en Vilagarcía será do 9 ao 12 de outubro coa celebración da Copa de España Ilca 6, proba na que hai inscritos xa máis de 150 regatistas. Cos deportes rematamos a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.